A borrasca que afectará a Galicia novamente esta fin de semana obrigou a pospoñer a exhibición de saltos que tiña previsto desenvolver a patrulla acrobática de paracaidismo do Exército do Aire en Noia. Probablemente terá lugar o 5 de maio, aínda que a data non é definitiva. A Brigada Papea, que é a que vai a facer esa exhibición acrobática, pois necesita dunhas condicións climatolóxicas máis favorables que as previstas para o próximo sábado. Nestas condicións de choiva, vento e demais, sería moi arriscado facer eses saltos. Nese salto está previsto que porten unha bandeira conmemorativa do 850 aniversario e tamén promoción do Portus Apostoli, que sería un dos emblemas que figurarían nesa bandeira. A conmemoración do 850 aniversario terá os seus atos centrais o próximo luns día 9, festivo local en Noia, co gallo desta efeméride. Está previsto no Coliseo Noela a partir das 12 da mañán realizar unha serie de actividades nas que se convida a todos os concelleiros, exconcelleiros, alcaldes, alcaldesas que formaron parte dos distintos gobernos das corporacións municipais en todo o período histórico, fundamentalmente dentro do período democrático, pero tamén aqueles que están vivos e que digamos, formaron parte de corporacións anteriores, pois tamén se convidarían para que asistan a ese acto. Vais a contar que a presencia do presidente da Xunta, mandouse tamén invitación ao presidente da Diputación e a, digamos, autoridades de distintos organismos, tanto autonómicos como provinciais. Ademais, os actos institucionais desenvolveránse durante toda a semana xornadas técnicas sobre os fitos históricos da vila e a súa vinculación co Camiño de Santiago como Portus Apostoli.